As redes sociais convertéronse estes días na cume da solidariedade, porque ante o estado de alarma son moitos os que se ofrecen a axudar os colectivos máis vulnerables. Un exemplo é este, unha iniciativa por parte de Taponeta, coa que se pretende botar unha man ás persoas maiores ou con mobilidade reducida. A iniciativa foi así un pouco espontánea, foi partir un pouco dos amigos, non? Dos que formamos un poquinho a Taponeta Solidaria, duns cantos que podíamos comentar o tema xa que pois, nos estamos en disposición, somos persoas sans, temos que sair ao supermercado porque somos, digamos, que cabezas de familia, vamos a ir para ir unha persoa sola, lóxicamente, e logo por razóns laborais pois, temos que sair a traballar. Entón, de paso que vamos, en algún momento pois, podemos botar unha man, traer algo máis a xente que ten necesidades. Polo de agora, Taponeta só recibiu a petición dunha veciña, pero este colectivo está disposto a colaborar con todos os que precisen a súa axuda. Temos a unha veciña, e unha veciña a que nos pediu, a que nos solicitou pois, que lle subíramos uns yogures naturales, concretamente. Bueno, pois eu hoxe de paso que fun ao supermercado, pois tróxenlle os yogures para que tibera aí, que non teña falta deles, polo menos durante unha semana. Pero axudar nesta crise sanitaria non é tan doado como parece, porque ademais de ter vontade para facelo, é imprescindible manter unhas medidas de seguridade. Iremos recollendo as peticións, vamos ao supermercado cando poidamos, traemos as cousas, deixamos xa na porta, e logo pois, a xente collerá esas cousas, no seguinte trasvase pois, farán, pagarannos, deixaremos xa nota, e bueno, será unha cousa normal, non creo que sea para tanto, porque a verdade é que seguro que hai moita xente agora mesmo que está botando man dos seus veciños preguntando se están ben, se poden axudar en algo, se teñen nenos ou calquera cousa, non? Pero sobre todo están pendentes das persoas que teñen algún tipo de problema de saúde, mobilidade reducida, e se son maiores, eso é importante. Dende a Taponeta queren ser positivos e pensar no bo que está a deixar esta crise sanitaria, porque o medo e a inquedanza só se combate con solidariedade e comunidade. Pode ser un excelente adestramento para o que vai vir, que vai ser botarlle unha man aos demais para que volva a recuperar o país o motor económico. Así que estaría ben, estaría xenial botarlle unha man ás persoas primeiro, adestrar desa maneira, dunha maneira humana que nos ven moi ben a estas alturas da vida, para logo poder adestrar de xeito económico, porque vai facer moita falta, non? Creo que todos estamos nun proceso complicado e que temos que tomar conciencia deso. Esta iniciativa é tan só un exemplo do importante que é a solidariedade na loita contra o coronavirus, porque todos podemos aportar o noso gran de area e colaborar cos que máis precisan axuda nestes momentos complicados.